A que cheira, papá? Cheira raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidos ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende A que cheira, papá. Quizáis pensaba a nosa audiencia que estábamos de brincadeira cando dicíamos que o Tigre do Futuro é un lugar de coñecemento místico. En serio, viven aquí os espíritus dos mestres zen. De feito, vou tirar unha parábola. Un día, mentres camiñaba a través do deserto, unha persoa tropezou cun tigre feroz. Puxos a correr, mais pronto chegou ao bordo dun profundo barranco. Desesperada por salvarse, desceu ata unha galla e quedou colgando sobre o fatal precipicio. Mentre se sostiña, dous ratos saíron dun burato do cantil e comezaron a roer na madeira da galla. Repentinamente, notou que na pola había un suculento amorodo silvestre. Colleuna, puxo na boca e... estaba increíblemente deliciosa. E remata aquí a parábola. Non sei, pensade vos na metáfora, pero eu creo que podemos ser un pouco como ese amorodo, ou algo así. Para desentrañar este e outros enigmas, hoxe estou maravillosamente acompañado de convidadas ilustradas. Por unha banda temos a Violeta Pérez, que se non é monxe budista é porque prefire psicoanalizalos. Bo día. Que tal, Bio? Sempre. Moi ben. Que tal ti? Tamén temos aquí de estrea Cheirer a Rubén Amado, líder espiritual, mentras non faga faltas que sexa revolucionario do honorabilísimo concello sen concello de Oza. Hola, moi bo día. Que tal, Rubén? Aquí estamos, desde as montañas de Oza. Sí, montaña, non unha sola. E por último, Philip Webb, que estivo unha fin de semana no Nirvana, pero non lle pareceu tan interesante como para quedar vivir alá. Que tal, Philip? ¡Feliz Año Novo! A golpe, non sei cando vamos a publicar isto, igual sabes, xa super pasado Año Novo. Ah, vale, pois, hola. Rebaixando as expectativas. Ai, que tal estades? Gustou vos a parábola? Eu non entendín nada. Tampouco, pero a miña interpretación é que estás dicindo que nós somos algo delicioso que a xente vai dixerir xusto antes de morrer. Claro. O sea, pareceme moi boa interpretación. A idea das parábolas é que non se entendan. Que O teñas que tigre é inventar. unha representación da libido, dun trauma. As teorías freudianas da parábola tamén me interesan, Non mencionemos a Freud, por favor. Tema tabú tamén no podcast. Ou seja, Cristo contaba parábolas coa intención de que non se entendesen. Claro, a idea era, sabes, fomentar a súa idea de ser Deus, pero contando historias moi extrañas. Se son historias normais, pois as conta unha persoa normal tamén. Claro, mas tamén canto menos dis, máis entende a xente, porque empeza a crear significados, non? Ao final Exacto. E así é como funciona a lectura de cartas, o horóscopo. E o novo cinema galego tamén. E a Nouvelle Vague francesa. O tigre representa o meu pai. Ben, como sempre, sei que estades ansiosas todas por ofrecer aquí ofrenda ao tigre, pero precisamos facer unha pregunta para establecer a orde. Un sitio onde penso que é moi adecuado para facer reflexións profundas, sobre todo porque non hai moito que facer, é nas viaxes en tren. Tamén en realidade porque cando baixas pois podes esquecer todo bastante rápido, que tamén é un punto a favor. E canto máis longas, mellor. Así que a pregunta de hoxe é: cal foi a viaxe máis longa en tren que fixeches nunca? A Ourense. Oh! Bueno, ten pinta de que Rubén marcha para o final do podcast, Que bueno, a ver, en cuestión de tempo é un pouco como transiberiano, non? Pero a Ourense, en kilómetros, quedo aí. Bueno, se contamos por tempo, eu conto por tempo, para o rollo reflexión, pero bueno, ahora se vai moi rápido, Ourense, en canto chegas, en case menos de 2 horas, Sí. Sí, creo que foi un oriño, así, pero bueno, quería darlle algo de épica. Xa que o sitio, pois... O salvaxe oeste galego, vai. O salvaxe Ourense, efectivamente. Ti, Philip, cal foi a máis longa?
Pois sería Madrid-Cáceres, 72 horas. Pero fixéchela de verdade, sí? 72, perdón. Non, en realidade será 15 horas. De Bahía Blanca en Argentina a Buenos Aires. Boa. Vale. Filip aposta máis forte, eh? E ti, Bio? Eu é que non me lembro os que fixéramos no Interrail, Guille, canto duraban. Pero dos recentes, eu diría que o máis longo de Barcelona a Málaga, que serían Buah, 6 horiñas ou así. Bueno, creo que gaño eu, que sí que foi nunha viaxe tamén de Interrail de verán que fixen en Noruega con un colega e baixáramos dende as illas Lofoten ata o sur de Noruega e foran como 20 e pico horas de tren, unha cousa así. Sí, fora case un día inteiro. Puxéramoslo pola mañá, pasáramos o día inteiro no tren, dormíramos e amenacéramos o día seguinte en Oslo. Pero vos tiñades que empurrar o tren, ou como era? Pois hai como varios momentos onde tes que parar e paraba como 20 minutos porque tiña que botar gasolina e cousas así, o sea, era unha locura. Como o bus 14. Tamén foi parar. Ai, eterno bus 14. Claro, entender Coruña como tamén a illa Lofoten e o resto de Galicia como o sur do país, sabes? O resto é palado pasaje. Nacionalismo coruñés moi forte, unha cousa moi intensa de podcast tamén. Ben, entón creo que gaña Filip, non? A máis longa Argentina. Sí. Pois nada, Filip, Non, comezas gañaches hoxe... ti. No, pero eu non teño historia hoxe estou de presentador. Vale, pois eu apenas teño historia. Teño unha serie de apuntes bastante mal redactados e non puiden rematar as miñas investigacións tampouco. Bueno, a ver, ti mantemos as altas expectativas. Entón, de que nos vas a contar hoxe, Filip? Un artigo que Guillermo me enviou por WhatsApp. Non podo, eres a mellor persoa que titula cousas do planeta, Explícate, por favor. Pois eu tiña unha idea moi pouco original. Sabedes como, por exemplo, hai toda unha pequena industria de comentaristas culturais en internet que escriben miles e miles de artigos denunciando, por exemplo, os chistes lixeiramente homófobos que hai en Friends? Twitter, non? Sí. Intentar monetizar o Twitter, basicamente, sí. Resulta que os guionistas no ano 2001 eran parvos porque non sabían que ese tipo de chistes xa non serían políticamente correctos no 2021. Pero ese xénero de artigo xa non existe porque foi substituído polos artigos que analizan películas e series e libros sobre pandemias que se fixeron antes da pandemia actual para criticar todas as cousas que fixeron mal. É verdade, sempre se van como actualizando este tipo de cousas. Entón, eu ia falar sobre Estalido, que é unha película de 1995 que conta coa participación de Dustin Hoffman, René Russo e Morgan Freeman. E como falamos onte, Guillermo, quería galeguizar eses nomes para facilitar a comprensión. Entón, Dust en Dustin Hoffman, Dust é polvo en inglés, e Hoff, Silvia díxome que é esperanza en alemán. Entón, Dustin Hoffman será polvorín da esperanza. Polvorín da esperanza. René Russo sería como Renalda Russo, non sei me ocorre. O Reno de Rusia. Morgan Freeman, Morgan é mañana alemán. E Free é como libre o franco. So Morgan Freeman pode ser... Bueno, mañá non é un nome, pero Manel é un nome. Entón Morgan Freeman pode ser Manel Franco. Non vexo ninguna falla nesta lógica, sinceramente. Voto a favor. Sí, realmente axuda a comprensión. En realidade, sí. É moito máis comprensible que Dustin Hoffman. Que onde estaba?
nos meus apuntes, onde estaba? Claro, vos non podedes ver os apuntes, así que non sabedes. Bueno, xa topei, nada. Bueno, o primeiro que quería facer é recoñecer o eurocentrismo desta premisa. Porque, claro, o feito de que nós, aquí en Galicia, non experimentásemos unha pandemia antes da COVID-19 non quere dicer que todas as obras anteriores sobre estes temas feitas con referencia a pandemias anteriores que afectaron o terceiro mundo teñan que xulgarse dende a perspectiva dos efectos do coronavirus actual. Non obstante, vou non facer igual, porque non teño... Sempre vou recoñecer os propios límites e despois pasar deles, sí, a verdade. Sí, claro. De feito, esta lido ten que enmarcarse no contexto do medo ao ébola, que se estendeu en Occidente durante os anos 90, cando a enfermidade aparecía na conciencia pública como unha invasora e misteriosa que ameazaba con sair das zonas tropicais da África, concretamente as rexións arredor do río Ébola, na cunca do Congo, para devorar o resto do planeta. E falando do ébola, quero invitar o público a firmar a miña petición en change.org para que o goberno de España designe o 9 de outubro como un día festivo nacional en homenaxe ao sacrificio de Excalibur, o cal produciuse menos dun mes após a miña chegada ao país no 2014 e foi a primeira gran decepción da miña experiencia migratoria. Desconfiando de repente dos valores éticos de Galicia. Primeira de tantas. Non de Galicia, non. Eu convertínme ao galeguismo radical porque o sacrificio de Excalibur provocou en min un odio tremendo a España. Durísimas declaracións. É que aparte en Reino Unido en xeral hai como unha paixón de amor aos animais e aos cans en concreto moi brutal, Home, é como o último, o sea, dicían por aí que era moito pior sempre nas películas matar o can que matar a unha persoa, que o público reacciona de maneira moito máis visceral cando matas a un animal que cando matas as persoas. Estamos moito máis insensibilizados ante esa violencia. É que persoas hai moitas. No, é pola vulnerabilidade, claro, estás abusando de poder. Sí, supoño. Ben, Fili, sigue, por favor, que te cortamos. Pois eu ia falar de Estalido, pero realmente non me deu tempo para preparar a miña presentación. De feito, vin a peli hai 6 meses e as miñas lembranzas dela son algo borrosas. Perfecto, mellor. Pero titulei esta sección un artigo que Guillermo me enviou por WhatsApp, porque como Guillermo seguramente lembrará, pois envioume un artigo por WhatsApp hai uns días sobre a película Estalido. É un artigo escrito en abril ou maio de 2020 en The Atlantic ou Atlántico e considera a epidemia que vemos na película Estalido en contraste coa pandemia actual. Así que a miña intención é copiar o artigo. É anuncialo primeiro. Primeiro anunciar que vas copiar e despois copiar. Sí, agora anunciei, agora vou no copiar. Entón non o vas copiar, valo citar. Claro. Bueno, sí, estou citando. Vale, sí. De feito, podo poñelo como nota de pé nos apuntes. Pois mira, teño que resumir un pouco a película. Hai un pueblo en California onde chega o ébola porque hai un mono infectado que traen dende o Congo e basicamente para salvar toda a xente Polvorín da Esperanza, que é un científico militar, rouba un helicóptero porque ten que secuestrar o mono e unha vez que ten o mono salva todo o mundo porque o mono tamén é unha vacina. O mono En é unha algún vacina. momento hai uns negacionistas, pero creo que morren porque o exército os destrue cuns misiles, que tamén está bastante ben.
Drástico pero efectivo. Un pouco fantasía de poder, pero estou de acordo. Así que, bueno, máis ou menos iso é o que lembro da película. Como veredes nese resumo máis ou menos exacto de como é a película, Polvorín da Esperanza aparece como un héroe, é un home só que loita contra todo o mundo para salvar todo o mundo. Como comenta a epidemióloga Melissa Leach nunha entrevista de 2010 que lín durante as miñas investigacións inconclusas, as películas, series e libros sobre epidemias, sobre pandemias, a miúdo incorporan narrativas de heroísmo científico en que unha soa persoa salva o planeta. Por exemplo, en I Am Legend, eu son lenda, supone que en galego, Sí. Will Smith, Guillermo Ferreiro, crea esta vacina, esta cura para a enfermidade do vampirismo e morre o seu can, que é posiblemente o momento máis triste É verdade. de todas as películas Sí, que sí. hai. E ademais pareceme nesa película que se abusa dese momento descaradamente para que sintas algo nunha película que por outra banda estaba sendo un pouco mala, sabes, como estamos naufragando narrativamente, matade o can. E funcionou ou non funcionou? Moitísimo. Que emoción, que torbellino de emocións. Rubén, ti choraches, admíteo. Eu non a vin. Oi, Acabo de escoitar un can ladrar de fondo, fora coñas. sí, perdón, é fora da miña casa. Foi o fantasma de Excalibur. Paguei o dono para que aparecese. Eu non a vin, pero entendo que nesa película vai de que Will Smith é o único que non está infectado, non? Sí. Entón realmente non hai pandemia, é dicir, o peligro é Will Smith, que é o que atenta contra o resto. Bueno, esa é a mensaxe da película, así que realmente xa non fai falta que a vexas. Que sorte. Perfecto, sí. Pois está. Pero recomendo que leas o libro. Ainda que Will Smith, Guillermo Ferreiro non saia no libro. Sí, din que o libro é o libro din que é moi bo, que ao final do libro é impresionante. Eu non o lin, pero sí que ten moita fama. Eu lino cando tiña 17 anos e como podedes comprobar as miñas lembranzas dos artefactos culturais que consumo, as miñas lembranzas son moi nidias. E eu podo dicer que me gustou o libro. Menuda crítica afiladísima. Non, sí que me gustou o libro. Entón, si, estás falando dos heróis individuais. Sí, realmente o argumento non somente do artigo que me enviaches ti, senón tamén desta epidemióloga, é o meu argumento original. Ese argumento é que esta narrativa de heroísmo científico pois que é unha distorsión total de como funciona a ciencia na realidade, que é que calquera descubrimento científico pois é o produto, é a consecuencia dun longo proceso de investigación acumulativa en que se implican dúcias ou centenares de persoas e que realmente non é o caso que unha soa persoa, un só xenio logre facer que a humanidade avance dese xeito a zancalladas. Creo que se debe en parte a como nos ensinan a historia da ciencia, que moitas veces habemos como unha serie de grandes avances logrados por xenios como Da Vinci, Galileo, Copérnico, Einstein, Miguel Bosé, etc. Que cabrón. Por outro lado, unha cousa que me interesa é que agora mesmo o discurso arredor da creación de vacinas para o coronavirus é moito máis realista. Creo que porque estamos ante a realidade de que hai miles e miles e miles de científicos que colaboran e a certo punto compiten para lograr este obxectivo. De momento non hai héroes, ou por así decirlo, hai héroes, pero son miles e miles de héroes. Ainda non se callou esa narrativa de heroísmo individual.
E o que me pregunto é se no futuro, pois, o mellor a nosa sociedade e outras sociedades sí que identificarán certos héroes, quizás xefes de laboratorio en Pfizer ou Moderna ou non sei que, persoas individuais que terminarán dando os seus nomes a rúas ou que quizás sexan suxeitos de películas haxiográficas feitas por Hollywood. Non sei, agora mesmo creo que temos unha visión bastante realista, por así decirlo, democrática do proceso da creación da vacina, e o que me pregunto é se no futuro se a sociedade o lembrará do mesmo xeito. Non sei, O sea, igual é porque estamos aínda como demasiados apegados ao problema, por eso nos podemos permitir como este barullo de persoas e de informacións, pero despois como que cando cristaliza a historia van a aparecer eses personaxes individuais, non? Aínda que non sexan tanto reais como inventados. Claro, de feito, incluso ahora mesmo están aparecendo dentro de certos sectores, están encumbrando heróis, non? Está o caso de Dr. Cavadas, que de repente o que diga vai a misa, que realmente non ten nada que ver, pero bueno, a como esa búsqueda do héroe que teña a verdade absoluta no saque deste en 3 patadas. Sí. Ao final o dos héroes tamén ven dun medo e sobre todo de ser facha. Tamén é moi de... Bueno, dunha sensación de caos na que necesitas unha persoa a que aferrarte un pouco. Claro. E aquí, bueno, eu xa contarei a historia do meu amigo, pero eu teño un amigo que en medio desta pandemia fíxose unha especie de celebrity no seu país de orixe, por facer vídeos resumindo a situación do coronavirus, non? E chegou ao punto de que o presidente do seu país estaba chamando por teléfono, os seus tweets facíanse leis. Entón creo que é un resumo moi exagerado que xa contarei outro día, pero da necesidade que temos dunha figura a que aferrarnos, desa figura paterna ou materna que nos saque deste caos. Non é tan sinxela a cousa como estaba dicindo Philip, pero ás veces na nosa cabeza para simplificar as cousas e para sentir que podemos controlar algo necesitamos narralo de maneira máis simple, non? Sí, o mismo fenómeno fan con Fernando Simón, que exacto, as camisetas e todo isto. Sí, sí. É curioso, antes mencionaba Philip son lenda, e é certo que moitas veces cando hai neste tipo de obras de ciencia ficción un protagonista científico acaba sendo o heroe un pouco por asimilación con outro tipo de historias. Estou pensando que sei, en Armageddon, incluso, sabes, que non é exactamente un heroe o mineiro que reventa o asteroide, ou en Apocalipsis Z na película de Brad Pitt. E sempre hai ou polo menos eu penso que sempre hai como este debate de se o asambleísmo é intrínsecamente aburrido, sabes? Podemos facer unha película boa de comités científicos decidindo cousas, sabes? Ou simplemente como estes valores occidentais capitalistas que nos obligan a ter como a historia do herói individual como unha metáfora do emprendimento, sabes? É para fomentar ese tipo de achegamento ao desenvolvemento persoal, claro. Claro, que aí está o problema, que o fascismo e o totalitarismo son espectaculares. Entón, por eso arreglan todo en 2 patadas. Que pasa? Que é quen soluciona as cousas? Aquel funcionario que cumple o seu horario, vai tomar o seu café, cubre o formulario e acaba. Ese realmente é o que fai a historia, pero de cara a venderse, o que vende é ter ese tipo que pega unha patada e mata un virus, non? De feito, vías ao principio da pandemia fotos, ilustracións de antidisturbios protexendo a médicos do virus. O sea, están os médicos atendendo a un paciente e os antidisturbios protexendo do virus. Que, bueno, isto xa falará a psicología de como quedamos co cu colectivamente, non? Pero foi increíble todo eso de buscar o héroe e aparte sin esforzarse en buscar o héroe. Sí, que con cero excusa, o sea, non fai falla nada de excusa para metelo. É que Spirimán, tío, onde vas? Xa, eso sí que é desesperación da sociedade, Iker Jiménez. Xa, que podemos estar así todo o día.
xa que estábamos facendo recomendacións, porque, sabes, era ese debate, non? Sei que o asambleísmo é aburrido, e en realidad eu creo que non. Por exemplo, eu lín hai uns meses un libro dun autor chino que se chama Liu Cixin, que ten como unha triloxía de libros que se chama O problema dos tres corpos, onde hai Podes unha galeguizar Liu Cixin? eh, Luis Luis Teixeira. Teixeiro. Lois Teixeiro. Pois ten un libro que se chama O problema dos tres corpos, onde tamén hai moitos científicos protagonistas, e hai unha visión da ciencia moito máis comunitaria, sabes? Aínda que hai protagonistas, os protagonistas son científicos, todos son como moito máis conscientes das súas limitacións, en de que todo leva moito máis tempo, e de que hai como forzas contrapostas. E me parece interesante que veña de China, precisamente, o libro, o sea, non me parece casualidade. Creo que tamén hai este en parte é un problema de como, na miña opinión, o mellor é un pouco máis polémico, pero un problema de como se conmemora, creo que foi a semana pasada ou anterior, o Día da Muller e a Nena na Ciencia. Sí, foi hai poucos días, sí. Porque se fala moito de mulleres punteiras que destacaban en diferentes ámbitos da ciencia, o cal está moi ben, dende a perspectiva de pois reivindicar a súa presenza, pero creo que demasiadas veces se recae nesa narrativa de pois homes, ou neste caso mulleres individuais que superaron todo tipo de reto para facer grandes descubrimentos e tal, cando tamén se pode falar de aspectos máis pois colectivos, por así decirlo, como por exemplo o feito de que nas primeiras décadas como se chama, do desenvolvemento da programación, das computadoras, pois a maioría das persoas que traballaban nos laboratorios eran mulleres, porque se consideraba naquel momento que a programación era un traballo rudo, mecánico, máis digno de mulleres que de homes, que serían os xefes, supoño. E isto creo que é un feito moi sorprendente se considera que hoxe en día, volvendo ao tema dos videoxogos, pois hai moitos debates e problemas con certas manifestacións de machismo nese mundo, e ideas falsas sobre a suposta masculinidade sempinterna dese sector. E eu tamén creo que habería que pensar en como está narrada a muller na ciencia e como está narrado o home, pero bueno, isto podería dar para outro programa inteiro, pero pensar a muller como traballadora, bueno, moitísimo esforzo, sacrificio e o home xenio, non? Entón creo que hai unha narrativa distinta para un proceso que realmente é moi semellante, senón idéntico en todo o mundo, non? Entón, bueno, tamén é interesante pensalo así. Home, sí. Sí, creo que tes razón. Era moi divertido sobre iso, o rollo este de que de repente os homes descubren unha cousa na que as mulleres xa levaban tempo disfrutando. Exacto. E un exemplo moi divertido era o do rol, que sempre como que pensamos que o rol é... Creouse toda esta mitoloxía de que a xente que xoga o rol son señores barbudos e gordos metidos en sótanos, e en realidade as primeiras partidas de rol eran entre mulleres que se reunían en casas a xogar. E como que perdimos toda esa idea iniciática e o que cristalizou foi pois eso, a idea de señores xogando ao rol. Sí, sí. O mesmo no mundo da cociña, non? Sí. Quen faz programas de cociña son homes. É unha actividade que sempre se atribuiu como típica de femenina, se imos aos estereotipos clásicos. Non remunerada e non valorada, como moitos roles clásicamente, tradicionalmente femeninos, non? Pero bueno. Claro, así que empeza a haber pasta e empeza o cambio, non? Exacto. E foi a docencia tamén, ao principio era unha salida para mulleres acomodadas, e así que empezou a moverse carto aí, empezaron a entrar homes, e agora parece ser que está volvendo unha feminización da profesión, porque está xa máis de capa caída, digamos, non? Benfil, que como a rematas? Pois eu o que aprendín de todo isto é que debería
ver... Non. Non, o que aprendín é... Non aprendín nada, Guillermo. E non falla aprender algo sempre. A vida é así, pasan cousas e pasan. O que aprendín, entón, gracias Violeta, o que aprendín é que non fai falta aprender nada. E así é como funciona a historia. Hai unha muller que dá a idea. Sí, por certo, a persoa que escribiu o artigo que me enviou Guillermo tamén era muller. Eu roubeille a idea. Welcome to Western culture. Ahora tens que cambiarlle o nombre e Exacto, poñerlle a teoría de... xa o presentas como algo novo. En plan, este artigo foi mellorado por Philip Webb invisibilizando a esta señora estadounidense que escribe para The Atlantic. Chámalle articuling ou algo así. Articuling. Ou real articuling. Desesperados por meter o coaching en toda parte, Por sabes? favor, necesario. Pois moi ben, despois desta versión longa da parábola que non tiña sentido do principio, en realidade, a seguinte viaxe máis longa en tren creo que a fixera a Violeta, verdade? Creo que sí. Así que, sí, nesa viaxe a Málaga. Así que, de que nos vas a falar hoxe, Bío? Pois hoxe, na nosa estimada sección Freud debe morrer, vou falar do concepto de paciente identificada ou paciente identificado. Eu vou explicar de que vai. Tu dors encore à mes côtés. Les deux soleils sont levés. Comme chaque matin, j'ai de la chance. Entón, para introducir o concepto vou falar da terapia sistémica, que parece unha cousa moi esotérica, pero é a terapia de familia de toda a vida. Entón, é unha terapia que está baseada na teoría xeral dos sistemas, que, como sabedes, xurdiu nos anos 50, 70 en distintos ámbitos, incluído pois, o ámbito da cibernética, etc. E entón fala, así, a grosso modo resumidas contas, de que un sistema é máis que a suma dos seus componentes e que se ti modificas un dos componentes dese sistema, modificas o sistema inteiro. Entón, o que di a teoría sistémica, a psicoterapia sistémica, que é un tipo de psicoterapia, evidentemente, é que unha familia ou un conxunto de persoas actúa como un sistema. Entón, ti, se modificas unha das partes dese sistema, modificas o sistema completo. É dicir, se a ti aparece unha persoa que ten unha depresión, imagínate, e entón ti tratas esa depresión nesa persoa, estás modificando a dinámica de toda a familia. E tamén pensan como no sentido contrario, non? Como as dinámicas desa familia poden xerar que esa persoa teña unha depresión. Entón, que relevancia ten isto na nosa vida e por que traio este concepto? Eu creo que en todas as crisis económicas, en todos os momentos complicados para a sociedade na que unha persoa vive, exemplo coronavirus, exemplo a recesión económica que estamos a vivir e que imos vivir nos seguintes anos, imos ter un montón de persoas que o van pasar mal. Entón, o que eu quero reflexionar é cando unha persoa está tendo dificultades a nivel de saúde mental, falo de dificultades no sentido de sufrimento mental, non de que esas cousas non teñan sentido no contexto no que aparecen. E como tendemos a patoloxizar iso moitas veces sen cuestionarnos que en realidade o que está provocando esos síntomas, esa depresión, ese malestar emocional é un sistema que está completamente podrido ou que está facendo a esa persoa sufrir. Entón, quería reflexionar acerca disto, bueno, por la cantidade de veces que, por exemplo, unha persoa nun entorno laboral empeza a ter ansiedade, empeza a ter pois síntomas de estar queimada ou queimado, de burnout, non? Que lle chaman. Moitas veces o que se fai é esa persoa pilla unha baixa laboral e empeza a ir ao psiquiatra, medicalización, evidentemente, como non é unha depresión, a medicación non vai funcionar, e un bucle que eu creo que gasta moitísimos máis recursos que dicir, a ver, que está ocorrendo nesta empresa que temos que facer para previr que isto lle pase a máis persoas, porque evidentemente un sistema que está completamente corrupto e podrido vai provocar este sufrimento en outras persoas.
E entón quería reflexionar un pouco acerca disto en distintos ámbitos, pois no ámbito das crisis económicas. É como unha persoa que o está a pasar mal por un sistema, bueno, por un estado do benestar que non funciona, acaba medicalizándose esa persoa. E igualmente, que disto farei unha sección outro día tamén, pero co malestar das mulleres, non? Como un sistema pois de opresión, un sistema patriarcal, un sistema de cultural e de crianza completamente inxusto, leva a unha serie de situacións de sufrimento mental que nos medicalizamos e patoloxizamos sen pararnos a pensar cal é a raíz dese sufrimento. Entón, bueno, creo que é unha cousa que merece a pena mencionar agora pola cantidade de casos que imos ver nos seguintes anos, e entón a idea da paciente identificada ou do paciente identificado é a persoa a que se sinala como paciente, cando en realidade o paciente ou o que está enfermo é o sistema completo no que está esa persoa. E creo que é un concepto moi chulo e que se pode aplicar a moitos ámbitos e que é moi importante ter en conta. É dicir, cando nunha familia ou nun sistema, nun equipo de traballo, nun grupo de amigos, onde sexa, hai moitas persoas que teñen ese sufrimento mental, pararse a pensar que é o que está provocando ese sufrimento e que podemos facer ao respecto en lugar de dicir esta persoa está mal da olla, esta persoa ten un problema. En vez de sinalar a esa persoa como problema, pensar un pouco abrir o obxectivo, abrir o punto de mira, pensando cales son as dinámicas que están levando a esta situación. Entón, ocorresevos algunha outra situación na que pasen estas cousas ou existan estas dinámicas de un sistema podrido que leva a unha persoa a sufrir e que esa persoa se sinala como o problema? A existencia do propio traballo. É Exacto, dicir, sí. Que rápido entramos aquí na abolición do traballo, en medio segundo. no, a ver, sobre este é un tema moi interesante, non? Vi outro día un artigo, non, que falaba desto, de que, claro, ti posta a pensar, cando éramos cazadores-recolectores, a nosa preocupación iba a un día a vista, é dicir, mañán vou comer. Cando pasamos á agricultura, xa a ver que non me chova, a ver que non me caia pedrizo, xa nos metemos a un ano vista. E agora sí que formamos o traballo todo isto, as nosas preocupacións son a 20 anos vista. Eu que sei, está no instituto xa pensando como vas a safar para traballar dentro de 20 máis, anos. tío, é máis, cando empezas a pensar nas pensións, tío, nas pensións que nos van quedar. Claro, é dicir, tens unhas preocupacións a vida vista. Entón, é evidente que o que está fallando non é que ti vayas máis lento, sino que o traballo pois, está mal pensado. Non porque además non supuxo ningún avance realmente. Porque a partir de que aparece o traballo aparecen enfermedades de tipo articulatorio, aparece o sedentarismo, empezamos a comer peor. O sea, parece moi ben que se traia este tema porque ao final é que vamos levar eso. O problema é que existe o traballo. Bueno, No a ver, momento en que proibamos o traballo... eu creo que... Aquí, Rubén radical, Rubén full radical. Eliminar o traballo para solucionar as depresións. É un ámbito un pouco máis complexo que só o traballo. Creo que o feito de que o traballo exista como o coñecemos hoxe está dentro dun sistema máis amplo, unha vez máis, que está levando a que ese rol sexa necesario para que ti participes nese proceso máis amplo. Pero, bueno, sí, moitas veces en saúde mental dice que a ansiedade é o exceso de futuro e a depresión é exceso de pasado. Isto é unha cousa así como moi grandilocuente, moi en plan pero mola, Mr. Wonderful, pero é verdade. Entón, este tipo de anticipación, o planear, o que pasará mañá, o medo o imaginarte como será esa situación 20 anos vista, xenera ansiedade. Entón, pois sí que ten sentido que está dicindo Rubén tamén nese aspecto, claro. Claro, que eu entendo que é difícil prohibir o traballo, non? Pero que sei, empezar a reducir... Bueno, polo menos és consciente de que é difícil. Claro, a ver. Entendo que é unha utopía, pero a utopía está para eso, non? Para avanzar. Para imaginarse. Claro, ti ves o horizonte, acércaste, el afástase, pero bueno, vas andando. Pois isto é o mesmo, non? Pareceme super interesante do tema de Violeta esa idea de que, porque eu teño a sensación de que de hai uns anos para aquí
como que cobrou moita importancia a idea das enfermidades mentais como algo que temos que ter máis en conta e contra o que temos que prepararnos e previrnos, pero sempre como se fose unha consecuencia, sabes? Sempre como se fose algo a resolver. Exacto. A propia enfermedade. E en cambio o que proposti, e creo que non é unha idea tan extendida, é que en realidade a enfermidade mental é unha consecuencia e non é unha causa. Moitas veces, non estou dicindo que sexa todos os casos, hai moita xente que ten pois un episodio psicótico da nada, pero a maioría das veces é unha bueno, non se sabe o que, pero realmente a teoría principal que se está seguindo hoxe é que hai unha predisposición xenética. Isto quere dicir que ti tes o que falábamos no fai 2 episodios, non? Que ti tes unha predisposición, tes máis facilidade para ter esos síntomas, pero ten que pasar algo ao teu redor para desencadear que ti teñas eses síntomas. Entón, sí que creo que é importante manter como esta idea do sistema provocando ese malestar un pouco como no fondo do armario, non? En lugar de sinalar e ir directamente, sí, saúde mental, sí, vouche apoiar, pois o mellor non necesitas que te apoyen, o mellor necesitas que ese sistema que te está provocando todo ese malestar cambie. E, bueno, creo que é unha combinación das dúas perspectivas. De feito, creo que unha idea que de alguna maneira está penetrando tamén nas ficcións, sabes, en como contamos as historias, porque pensei en algo parecido o sea, ahora se me cristaliza a idea, sabes, ahora como que teño a idea máis clara, pero pensei en algo parecido a isto, porque esta semana estuve vendo The Crown, a serie da raíña inglés, e parece un pouco, sei que parece un pouco random, falando de sistemas patolóxicos, non é por nada, pero mamma mía. Hai un capítulo no que contan a historia Tamén falando de utopías. Exacto. Ese sí que eliminaron o traballo, ves? Es posible, joder, hai que querer. Pero hai un episodio onde contan a historia do tipo que se colou no Palacio de Buckingham para estar como 10 minutos falando sobre a raíña, coa raíña, sabes, en privado, como... Sí. E no seu momento contouse a historia como que o tipo teña esquizofrenia ou teña algún tipo de problema mental. E en cambio o capítulo enmarca a situación do tipo dentro da crisis brutal de paro e da crisis económica en xeral. Exacto. Derivado do goberno de Margaret Thatcher, sabes? Sí. É moi curioso, sabes? Porque en realidad sustitúen a esquizofrenia por Margaret Thatcher directamente, sabes? Joder, en realidad é como, sí, revolucionario, sabes? En plan, o señor non tiña ningún problema, era Margaret Thatcher o seu problema. Claro. E creo que o feito de focalizarnos tantísimo na saúde mental individual como unha cousa que aparece como unha seta da nada, está impedindo que sexamos críticos co sistema no que esa persoa está, cos distintos sistemas nos que esa persoa se está movendo na súa familia, o seu entorno laboral, o seu círculo de amigos, a cidade na que vive o pobo onde sexa, e o sistema occidental, por exemplo. Entón, o feito de focalizar no individuo na punta do iceberg está impedindo que ti sexas crítico coas cousas que están subxacendo un poquinho por debaixo. Ademais, xa non é só ese individualismo, senón que é centrarse na saúde mental do outro, na allea. É dicir, ves nesta ola dos autocuidados e todo eso que sempre se fala en plan si tes problemas tal, pero sempre se fala para fora. E usted tamén hai que pensar, ojo, que igual a quen está afectando é a min. Estou sobreactuando non pasa nada, todo correcto. Penso, por exemplo, nun influencer destes de deporte. Sempre acabamos nos influencers. Sí, é un tema recurrente. Pero ves que ten un... Como decir así, que se é unha liña moi de podes con todo, de hai que berrar, hai que salir afora, e ti velo e dis, este señor non está ben, porque non é normal ter tanta enerxía, eso aí estás tapando mierdas, o sea, en vez de centrarte tanto en animar o resto, vigila que igual ti tamén che está afectando, que ti tamén vives no mundo, é dicir, o Nirvana só chegou Philip, ¿no? A pildorita para os compañeros da Batcova, Rubén? Pildorita para os compañeros da Batcova. No, da Batcova a tope con eles. Mas este xa falei, xusto este señor xa falei con eles e coincidimos en que o señor, pois, bueno,
que... Sí, unha visión positiva do deporte non como No, que o tío... non como unha vía de escape, exacto. Sí, Sí, como dicía unha invitada a Batkova, o deporte como vía de escape da familia, non? sí. Que é o que mesmo ahora en Oia van facer unha chourizada que xa dirás ti, é igual. que a xente, que sí, que o sistema está fatal e a pandemia está nos deixando co cubo. Eu creo que ese é o gran desafío da nosa xeración, nin guerras nin hostias, non quedar cu no medio de tanta voraxe. Pero o tema é que é quedar cucú. Quero decir, que é normal e que non é normal. Por que reaccionar dunha maneira... Eu creo que é Claro, natural claro. estar triste. Cando perdes o teu traballo, estás illado do mundo, estás nunha situación así. Entón non creo que sexa unha boa idea dicir que a xente vai ter depresión cando perde o traballo. Iso non é unha depresión, unha reacción No. humana de tristeza a unha situación estresante. Entón, creo que é importante ter en conta o contexto a hora de dicir Claro. isto é un problema de saúde mental. Pois o mellor unha reacción humana normal a unha situación que é unha putada. Claro, pero isto é isto que se fala, non? O de reaccións adaptativas eran adaptativas ou algo así é o termo, pode ser? Sí, trastorno adaptativo que lle chaman, pero bueno, trastorno adaptativo, quero dicir, ponte ti na situación desa persoa e pensa se é adaptativo ou non. Pero a eso me refiro no teu, Que non? mal estes soldados que volveron de Vietnam un pouco tristes, sabes? Como, joder, sabes? Como, pues mira... No, hombre, pero volvemos a isto do sistema, que igual é o sistema o que está facendo que a xente teña determinadas reaccións que ao final non son as mellores, Claro, ¿no? Como claro. estas... Uh-huh. Que é o que vamos falando. Sí. É que moitas veces motivase ese non pasa nada, o mundo é duro, pero bueno, ti sala busca este hobby porque este é o mellor, ¿no? No fondo, Philip, non é como a segunda parte da túa sección esta. Por qué? O sea, Pero debo parecer moi perdido, pero non vexo a conexión. No outro criticábamos como que o sistema centraba todo no individualismo e nesta castigamos a xente por ter problemas individuais e non sistémicos, sabes? Uh-huh. No fondo están relacionadas esa idea de... Bueno, non sei, igual aquí me estou tirando eu o tiro dende o medio do campo, pero como que xeramos esa presión sobre o individuo nas historias ou na maneira de, sabes, na maneira do sistema de centrar todo sobre as túas decisións persoais e despois intentamos curar cando ten problemas derivadas desa presión individual que lle metemos, sabes? E dicimos que ten depresión. A ver, eu creo que tamén ten sentido pensar en todos os casos, pensar no contexto. E creo que iso axuda, pero claro, a hora de narrar é moito máis sinxelo dicir esta persoa ten depresión que dicir, bueno, é un sistema que vende da revolución industrial e bla, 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 bla. É moito máis sinxelo, é moito máis cinemático, non? Sí. Dicir que esa persoa é o heroe ou dicir que esa persoa está deprimida así da nada, sen ter en conta o contexto, porque é tan complexo de explicar que creo que non ten gancho a nivel cinematolóxico, non? Claro, mas supoño que tamén dispois, por facer a síntese, non? Que a cousa está en equilibrio, é dicir, en ver que cousas sí que podes arreglar porque son cousa túa e cales, non? Sí, Tamén claro. supoño que o adaptativo está en encontrar ese equilibrio entre vale, non son o heroe que vai acabar ca pandemia, pero tamén teño que seguir facendo a miña vida, non? Ese equilibrio entre as cousas que están a miña maneira. Exacto, e entón de aí volvemos un pouco á idea do sistema, como a modificación de cada unha das partes ten un efecto no sistema. Entón non é este nihilismo de, bueno, como todo é sistémico, non hai nada que eu poida facer. Pois mira, é o contrario, porque o que ti fagas vai ter un efecto dominó no teu círculo e a súa vez iso vai ter un efecto dominó no resto de círculos co que o teu círculo interactúa. Entón, pois, na dirección oposta tamén dá un pouquiño de esperanza de que as cousas poden cambiar se ti empezas a facer cambios no que está ao teu alcance, non? Sí, e é como que
Sí, esta idea a veces do sistema como chivo expiatorio, sabes, é evidente que hai que telo en conta, pero non se pode convertir nun chivo expiatorio Exacto. tampouco. Facíame gracia outro día, porque é como un pouco o discurso de Ola Xon Mario destes meses sobre o do galego, e en plan, ai, que non falo galego porque o sistema mo impide, sabes? Exacto. Mira, non, sabes, o galego non está ben a nivel sistemático, pero ti podrías empezar a falar galego se Claro. quixeses, sabes? E En vai ter plan, unha igual, repercusión na xente coa que interactúas. Entonces, claro. claro que se pode cambiar. Funciona nos dous sentidos, é o que quería dicir eu. Sí. Perdoade que non dixese nada até agora, pero basicamente estaba pensando, porque non sei, o mellor son máis pesimista que vos, porque estou falando das enfermidades mentais e o problema que é un problema sistemático. Ujú. Como digo, non estou de acordo co que decides, pero parece que vos tedes relativamente bastante fe na idea de que porque cambiemos os nosos comportamentos individuais pode ter un efecto sobre o sistema, pero non sei, realmente creo que ao mellor isto é algo obvio, estou dicindo algo obvio, pero non lle interesa a gran maioría dos detentores do poder político e económico que se produza ningún cambio fundamental no sistema e seguramente haberá cambios fundamentais nalgún momento no futuro, porque sempre os houbo, pero paréceme imposible predecir cando vai ser e non sei, mentres tanto non sei até que punto por exemplo, teño amigos no meu círculo persoal que sí que se dedican máis ou menos activamente a diferentes causas políticas que buscan provocar algún tipo de cambio, pero a gran maioría de nós non temos tempo para realmente participar máis alá de compartir algún tuit a favor de tal ou cual político. Perdón, estou sendo moi baixón, moi pesimista, No, pero pero eu non falo dese tipo de non sei cambios. se o mellor como cuestión de realismo sí que imos ter problemas con enfermidades mentais porque a gran maioría da xente non vai aceptar ou non vai querer velo como un problema sistemático, así que como cuestión de pragmatismo, pois ala, enfermidades mentais, agora temos que tratar isto. Claro, pero o tema é se a persoa que se lle diagnostica unha enfermedade mental acepta, se a persoa a que derivan o psiquiatra tal acepta que iso é unha enfermedade mental e se a sociedade acepta que iso é unha enfermedade mental. Entón eu creo que é unha cuestión de cambiar o discurso e cambiar o concepto. Non digo que vaya a ser unha cousa sinxela ou que vaya a ocorrer, porque non sei, pero creo que merece a pena introducir esta idea como unha alternativa ao punto de vista mayoritario que existe hoxe en día. Pero claro, a utilidade disto no futuro, eso xa dependerá do que fallamos todos, non? Da acción colectiva e dos eventos históricos. Sí, eu estou de acordo, pareceme unha idea moi boa, estou de acordo co que dis, o que pasa é que creo que non interesa, a idea non interesa. Os medios de comunicación, os partidos políticos, sobre todo as empresas, creo que non lles interesa esta idea. Eu creo que no momento en que o consumidor, que somos todos e todas, é o produto, creo que estamos a ter moitísimo máis poder do que pensamos que temos. Entón, bueno, xa veremos o que pasa no futuro, pero creo que se está producindo unha especie de recolocación do poder, pero non somos conscientes todavía de que iso está a ocorrer. Pero bueno, isto dá para outro programa tamén. Villemos hoxe full revolucionarios, mamá. Non me esperaba isto cando contamos ao principio así máis sabiduría zen estas proclamas. De feito, o seguinte que fixera a viaxe de tren máis curta fora o Rubén que xa pediu, por favor, que se abolise o traballo neste podcast, así que supoño que daqui irá todo costa abaixo. Pero nada, tocache traballar, Rubén, vas ter que contar a túa sección. De que nos vas a falar hoxe?
Bueno, eu non me vou meter en fonduras tan grandes, non? Espero que esta sección sea o que di Manuel Rivas para lavar os ollos de ver tanta desgracia no mundo, Oh. porque vou contar a historia dun libro. Para falar deste libro, é un libro que trata sobre a Costa da Morte. O sea que temos que ir á praia de Trece, que é onde nace a Costa da Morte no momento no que se afunda ali o Serpent. O Serpent era un buque escola inglés que, pos de 200 tripulantes que podía ter, salváronse 3. Vale, e además foi moi traumático porque era xente nova, era un buque escola, e durante 3 días o mar estivo escupindo os cadáveres de moitos novos ali, e agora temos ali o cemiterio dos ingleses, non? Preto de Camariñas, non? Preto de Camariñas. Hai que localizar que non todo o mundo sabe onde está a praia do 13, eh? Efectivamente. Pois, se vamos un poquinho máis ao sur, ali encontramos unha caliña pequena que se chama Dordamán. Ali en 1974 ocurriu outro accidente náutico, para variar, non? Esta vez non houve mortos, foi un dique francés. Era un dique que estaban trasladando desde Brest hasta Tahití, e nos traballos de remolque romperon as marras e o dique foi dar a praia de Dornamán. A colaboración do goberno francés máis o español levou a cabo un despliegue de medios enorme para salvar o dique. Temos que ter en conta que ese dique valía 300 ou 400 millóns de las antiguas pesetas. Hoxe en día, fixen un cálculo así máis ou menos, eran entre 1.800 millóns e 2.500 millóns de euros. Vale? Que o goberno francés interesáballe recuperar porque ou levaban eles o dique de volta ou eses cartos todos iban a telos os desguazadores de Camelle. Temos que falar de Camelle porque Camelle é un lugar que a verdad parece de mentira. Non sei se estuvestes en Camelle, pero é un sitio que está ao lado do mar e para chegar a él tedes que subir un monte. Ademais, as pedras de Camelle son rosas e durante todo o século XX unha industria un pouco rara que era a industria de rescate de naufraxios. Había empresas que se dedicaban a sacar lucro dos barcos naufragados, vendendo metal para desguaces, e incluso hai casos como os dos rescatadores de mortos. Está o caso do Rubio de Camelle, non? Bastante mediático. Que falaba, saía na película de Lois Patiño, Luva Vermella. Sí. E tamén salió no Galicia Sitio Distinto, que entrevistara a Carlos Branco. Bueno. Sí. É un grande. Eu conhecino en persoa, falei 2 minutos con ele e genio e figura. Pero bueno, parece moi ben, o sea, moi correcto que teñamos que ir a Camelle porque aí nace o protagonista da nosa historia. O protagonista da nosa historia é José Baña Heim. José Baña Heim era un mestre de escola en Camelle que, con ocasión do naufraxio do dique francés en Dordamán, levou o seu alumnado a ver iso, non? Como saída cultural, pois ir a ver un naufraxio. Ostras, pero no momento en que ocurrira os restos do naufraxio? Non, ese dique estuvo aí varado moito tempo. Vale. Durante as operacións, foi unha operación bastante grande. Fixos unha pista expresamente para as tarefas de rescate, detonáronse pedras, foi un traballo grande que se fixo ali. Entón este mestre levou ali os nenos. E levar ali os alumnos foi a súa chamada aventura. Si vamos ao ciclo do herói, non? Este mestre tiña xa a idea de fai tempo de recorrer a Costa da Morte documentando todos os seus naufraxios. E, ao ver o interese que despertaba no seu alumnado aquel suceso, pois dixo, anda, e se lío aos meus alumnos para investigar toda esta Costa da Morte. E así foi. Cal foi o proxecto? Primeiro,
xunto os seus alumnos. Eran os alumnos do cuarto de COU, non sei moi ben a que equivale hoxe en día. Traducimos as pesetas, pero o COU é máis difícil, Sí, bueno, Que millennial. además eu sendo docente debería sabelo, non? Pero o caso, xuntou a ese grupo de alumnos que iban máis interesados e marcou un itinerario. Este itinerario, pois, se alguén quere rescatalo, é parte do Camiños Faros. Sería Roncudo Laxe, Laxe Camelle, Camelle Santa Mariña Punta do Boi Vilán, Vilán Ponte do Porto Muxía, Muxía Cau Toriñán, Cau da Nave Fisterra e Fisterra Corcubión. Vale, despois, quen este interesado, que vaya tomando nota, porque xa recuperades a Sí, pero viaxe. é parecido ao Camiño dos Faros, en realidade, máis ou menos. Sí. Métese máis no interior nalgúns sitios, creo, pero... Non, o Camiños Faros, ao final, é que non chega hasta Corcubión, pero empeza en Malpica. O sea, Claro, máis ao norte, sí. polo comido polo servido, non? Sí. E, bueno, o modus operandi era, antes da excursión, pois facer uns mapas nos que despois irían apuntando aquí afundiu este barco, aquí afundiu este outro, etcétera. Mas despois xa se salía de excursión e xa facían entrevistas, visitaban os lugares in situ e facían un portafolio, digamos, no que xuntaron fotos, poemas, testemunhos orais, etcétera. Basicamente o que fixaron foi algo que está hoxe en día de moda, que é o traballo por proxectos. O traballo por proxectos, para que non este familiarizado ca docencia, é isto cando estabas no instituto e decías, joder, o profesor nunca fai nada, pero ao final sempre estabas facendo cousas na aula. Pois, Que traballe outro literal tamén, efectivamente, foi esta innovación pedagóxica, digamos, foi o que aplicou para a redacción deste libro. Evidentemente o libro saiu adiante, se non estaría falando dele. O libro chamase Costa de la Muerte, Historia e anecdotario de sus naufragios, e é un libro precioso que además sentou un precedente. Foi a primeira vez que se investigou de forma seria que se catalogaron os naufragios da Costa da Morte. Fixáronse moitas edicións posteriores, a que teño eu debe ser a cuarta ou así, non encontro o dato, e é un libro que recomendo por iso. Cada capítulo é un tramo do itinerario que xa os viña contando, non? E aí podes encontrar a mapa original cos nomes dos barcos escritos a man, a boli. Tamén se encontran moitas fotos históricas, que aquí é un fenómeno curioso. O selfie, ao final, sabedes que é isto de non retratarte a ti, sino retratarte nun momento no tempo, non? É dicir, pensaba, por exemplo, cando envían sondas a Marte, o primeiro que fan as sondas en Marte é quitarse un selfie a si mesmo. Fardar de que chegaron a Marte, basicamente. Se non fardas dese momento. Claro, pois vense fotos moi curiosas de xente que se fai fotografiar con un barco naufragado detrás. Que hostia. Non, pero... Sí, isto tamén daría para falar moito do tema que se fala, non? Da democratización da imaxe, toda a invención da cámara de fotos, pero, bueno, eso outro día, vale? E o libro é moi interesante. Además, os naufragios que conta non teñen desperdicio. Por darlle colorido a este peche de podcast, podes falar de algúns. Por exemplo, hubo un caso na Praia de Traba, para quen a coñeza, se estás na Praia de Traba e ides andando hacia Camelle, ao final chegades a unha zona de pedras que parece que estás noutro planeta. Sí. Pois esa zona de pedras é a Punta do Cabezo. Aí fui ao fondo un barco que se chamaba Camois. Escrito Chamois. Non sei se pronuncia así porque francés non sei. Pensei que era portugués, joder. Cando No, chamas Chamois. Vale. O caso é que foi un naufraxio tremebundo, non? Hubo problemas para rescatalo e incluso se chegou a tirar o combustible da embarcación, tirouse ao mar para que fixese unha balsa de aceite que calmase as ondas e pudesen
retirar os tripulantes. Ostras, en serio. Então, bueno, no medio das conversacións cos tripulantes, xa me dirás ti, un señor de Traba de antes do boom migratorio a Francia e un señor francés de antes do boom migratorio a Francia, falando, non sabían entender moi ben. E alguén entendío que o barco viña cargado de bois. The Boys. De bois, do home da vaca. Entón, ao pouco tempo aparecía ali na praia de Traba todo Traba, medio camelle, armados con cuitalos para dar conta dos bois. Os carniceiros de Laxe. Cal foi a sorpresa que o barco viña cargado de carbón. Oh, buá, claro. Tamén hai un naufraxio misterioso que aconteceu na praia de Arou, que é un barco que conta os alumnos de Bañaheim, que foi un barco que se metió na praia e o mar estaba tan malo que non se pudo facer nada por ele. O propio mar desguazou a nave e ni siquiera puderon saber os habitantes de Arou como se chamaba ese barco. Ostras. O único dato que hai dese barco é o caderno de bitácora que apareceu na praia. Estaba firmado a nombre dun tal señor Manzetti. Entón, dese barco único se sabe o nome do capitán, pero nada supo máis... E non se descubriu de onde viña, nin pa onde iba? Non, ese barco é un completo misterio. Só se sabe que o barco do señor Manzetti. Home, hai unha novela esperando aí, É unha historia boísima, a verdade. E, xa por último, conto-vos o meu naufraxio favorito. E tamén, por barrer pa casa, a verdade nunca pensei chegar a dicir que teño un naufraxio favorito, pero bueno. Sí, tamén como frase un pouco turbia, admitámolo. Vamos a decir que non houve víctimas mortais, vale? Entón, por eso podo permitirme o dato, vale? E además barro pa casa, porque este naufraxio acontece na ría de Laxe, mal chamada a veces ría de Cor. Localismo full. No, localismo era antes. Agora xa nos civilizamos e xa é sentido común. Que pasa? Vamos falar da historia do compostelano. Ao final, na cultura galega sempre hai que acabar falando ou do Agro ou de Compostela. O compostelano era un barco que viña facendo a ruta norte-sur e pasando o Faro Roncudo, pois empezou a ter problemas polo temporal. E entón a tripulación decidiu abandonar o barco, aproveitando a proximidade do porto de Corme, dixeron, sálvese quen poda, colleron os botes e chegaron a terra. O barco quedou á deriva. E, para que non coñeza a zona, que mire por Google Maps, por exemplo, ao sur de Corme está a ría de Laxe. Esta ría, a que cantaba Pondal pola súa area e o Monte Branco, é unha ría peculiar, porque o Anllóns baixa facendo unha barra de area, de forma que o paso para os barcos para remontar a ría é perigoso, especialmente cando está subindo a marea, que chocan a baixada do río que a subida do mar e forma moito ondaxe na entrada da ría. Sí. Vale? Xa é difícil navegar aí nun temporal como que había esa tarde, era imposible. Entón, o barco, de repente, empezouse a dirixir dereito cara a entrada da ría. E a xente que estaba vendo a maniobra de terra preguntábase, pero quen patronea ese barco? Que locura que se vai meter aí? O barco fantasma, chaval, o holandés errante. Aí está a cousa, nadie sabía quen está levando ese barco. O caso é que o barco, con moita fortuna, consigue sortear as ondas da entrada da ría e embocar correctamente o canal. En serio? En serio. De feito, a xente quedou maravillada en plan, pero quen está patroneando ese barco? Moita fortuna sona a eufemismo, de puro milagre. Porque había que ser moi bo patrón para meter un barco por aí. E o caso, o barco sube a ría e vai pousar
xusto onde estaban os estaleiros. E además pousase suavemente na area, quedando o barco intacto e sin problema. Entón, claro, a xente baixou á praia porque, hostia, quen patroneaba ese barco? Chegan ali, dan voces e ninguén contesta desde dentro do barco. Como nadie contesta, deciden entrar. Entran na ponte de mandos do barco e ali o único que encontran en riba da roda do timón, dormindo tranquilamente, era Misifu, o gato do barco. Non pode ser. Bravo. Entón, se foi Misifu o que pilotou o barco non o sabemos, pero a historia está aí. Que bonita Para a historia de fantasmas, en realidade. Sí. Historia de gatos, que sempre dá moitas visitas. Sempre, likes. Que guai. Entón, esta é a historia do compostelano. O libro, supoño fai tempo que non se reedita, pero fai tempo, o sea, ainda este ano, puden velo á venta na Feira do Libro Segunda Man da Coruña. O sea que podedes buscalo. E a verdade é que é unha lectura que os invito a facer, especialmente se tedes a oportunidade, cando nos abran os concellos, de ir facéndoa in situ, non? Ir seguindo a ruta e vendo aquí foron tales barcos, etcétera, etcétera. Joder, de feito, en xeral, reivindicamos dende aquí, bueno, reivindico eu, vaya, o camiño dos faros, porque me parece, aparte de que a ruta é unha pasada, está super ben preparada, permite ir por algúns sitios que se non houvese xente preparando o camiño e coidando sería imposible. O verán pasado fixen a de preto do Roncudo, e foi impresionante, a verdade que un camiño increíble. Además, esa é a peor, según me teñen dito. Sí, é dura, O sea, hai que ir con cuidado porque vai pegada ao mar e o cantil rompe ali, pero a verdade que paga moito a pena, eu recomendo. Se tes un pouco de costume de andar e tal, mola moito. E además están tendo bastantes problemas. Aproveito tamén para reivindicar. Sí. Saca o tema, que sí que sei deso tamén. Que sí, que o Camiño dos Faros xa levan tempo intentando homologalo como ruta europea ou algo así. E hai moitas organizacións a nivel europeo interesadas en recoller esa ruta dentro dos seus catálogos de rutas. Pero están tendo problemas porque a Xunta está mareando moito a organización. O sea que foi moi triste que fai pouco decidiron que se rendían os da organización, que pasaban de invertir tempo en manter esa ruta. E agora fai pouco parece que vin que a Xunta iba a facer unha especie de ruta dos faros que collía toda Galicia, o sea que... Un pouco desastre porque se perde todo o traballo que xa se fixo en pos de non se sabe moi ben que proxecto ou que idea. É unha cousa moi mal, sinceramente moi mal. Que se podedes, aproveitade para facela, porque os concellos de momento parece ser que se preocupan de mantela limpa, e a verdade, as veces que fun eu, os camiños estaban bastante ben desbrozados, o sea que se podía ir sin problema. E aproveito tamén para facer a apoloxía do paseo. Vos, cando poidades, ide pasear. E non o digo en sentido ofensivo, é dicir, ao final estamos... No sentido oteriano do termo, no sentido de Otero, Claro, nós ao final somos o mono que pasea, porque somos o mono que está adaptado para andar de forma máis económica, podemos salir ao sol porque sudamos e temos capacidade de observación. Entón, desde aquí eu fago a apoloxía do paseo, a apoloxía do Camiño dos Faros, e de abolir o traballo e de divertirse en general. Unha cousa que me mola da historia é a idea de que sexa un proxecto de instituto. Sí. Sabes, de que non sei, que di de nós como pobo que a primeiro catálogo de todos os naufraxios da Costa da Morte sexa un proxecto de instituto, que sabes que se lle ocurrira a un profesor un día facelo cos seus alumnos. Fala moi ben dos institutos.
Ou moi mal dos investigadores, non sei. Bueno, No, pero Sabes? tamén, quero dicir, a participación das novas xeracións a min pareceme moi clave. A transmisión de certa historia, de certa cultura, de todas estas cousas que nos definen, eu creo que é moi interesante. Pareceme importantísimo que se teña en conta aos novos e as novas. sí, ao Sí. final, o que buscaba, tamén o conta na introdución, un alumno pon en boca de Vanya Heim que parte do seu interese a hora de facer este proxecto, ou parte do que o levou a decidirse por facer o proxecto con estes alumnos, era que moitos deles, pois, criáranse en Camelle, criáranse no Porto, e era unha forma de fomentar o arraigo, Claro, non? Sí. E ao final é algo pois, que hoxe en día, para a nosa forma de vivir, casi máis en liña que en directo, non? É algo que non Sí, perdendo, pero sí que contarse a sí mesmo, sí. claro, por exemplo, as persoas maiores, se vas á biblioteca municipal, ves que son as primeiras en apuntar as actividades. Si unha tenda non lles gusta no barrio, protéstanlle na tenda nunha especie de retroalimentación, non? Ao final, as tendas adaptanse ao barrio as tiendas, a biblioteca adaptase ao barrio a biblioteca. Non? E todo iso, pois, nós perdémoslo un pouco desde que se a tenda do barrio non me gusta, compro por xa, internet. claro. Ou se a biblioteca non ten este libro que me gusta, pois vou buscar. En vez de buscar nos fondos da biblioteca outro que me pode interesar. Non? Entón, a forma de vivir a cidadanía está cambiando. E creo que proxectos como este que fixera Vanya Heim poden servir a recuperar todas as cousas positivas da cidadanía que ainda teñen as persoas maiores, non? Claro. De vivir no municipio. A pertenza, E non, claro. claro, o arraigo, ao final. Sí. En concreto da Costa da Morte, tamén, o sea, relacionado con esta idea de como de construir a identidade a través de contar as historias, sabes? Comentaba Manolo Gago creo que en algún fío de Twitter ou algo, que sempre tiñan como moito percorrido as historias de naufraxios tamén, en xeral as historias de naufraxios na Costa da Morte, porque recolocan o que é Galicia, sabes? Recolocan a Galicia e son historias nas que de repente te decatas de que Galicia está no centro do comercio internacional. Sabes, de que non está apartado nin é periferia, senón que por diante das costas da Costa da Morte pasaban os barcos que viaxaban por todo o mundo e levaban cousas a todo o mundo. E os naufraxios como que as fan concretas, sabes? Como que fan esa realidade visible. Claro. E máis xa non só iso, porque eu que sei, no propio libro fálase, por exemplo, que aquí durante a Primeira Guerra Mundial había submarinos alemáns torpedeando barcos. É que moitas veces, antes de torpedear un barco, deixaban que a tripulación evacuase e invitaban os mariñeiros das vilas próximas a subiren aos barcos a saquear antes de torpedealo. Sí. De feito, eso nun libro de Manolo Gago, no Exército de Fume. Claro. Exército de Fume contase unha historia de submarinos alemáns nas costas. Claro, é que, por exemplo, na ría de Laxe, mal chamada Becerría de Corme, aí iban os alemáns a buscar o wolframio. Claro. Aí embarcaba Sí. o wolframio dos nazis para Alemania. ¿No? Na praia de Traba mismo fui ao fondo. Caiu ali un avión americano durante a Segunda Guerra Mundial. O sea, ao final, toda a historia do mundo pasa por aquí. Me parece que nunca pasa nada. Pero... Durante a Primeira Guerra Mundial tamén había mozos de Vigo e os arredores que puideron alistarse a Mariña Británica. Ven unha convocatoria do cónsul inglés invitando os mozos que estaban en paro a que se presentasen no consulado para ir á guerra coa Mariña Británica. Nun futuro gustaríame investigar este tema, porque de momento as únicas probas que teño son esta convocatoria e un relato desa época en que o autor di que uns cantos vigueses foron á guerra cos ingleses, pero non sei cantos realmente foron, se eran 5 ou 500. E tamén, por exemplo,
a metade de vilas da Costa da Morte teñen condecoracións for honor and gallantry da Mariña Británica. E por axudar aos naufraxos, todo isto. É feito durante moitos anos, conta no libro tamén Bañaheim, os alumnos de Bañaheim, que é un traballo por proxectos, que a Armada Británica durante varios anos, cando pasaba diante dos cementerios ingleses, facía unha salva de artillería. Joder. En honor a claro, que tiñan compatriotas mortos aí. Xa de unha cosa que pasara máis de 100 anos antes. O sea, que é un tema moi interesante, non sabía isto do alistamento de Vigo. Sabedes que en cerca de Londres hai un pueblo que se chama Vigo, en homenaxe á batalla de Rande. Ah, sí? No? Sí, sí. Nin idea. Pero que o fundaron e lle puxeron ese nome directamente. Non sei se a fundaron ou se mudaron o nome. Ostras, tes outra liña de investigación aí. Eso ten que ir Violeta un día de correspondente Exacto. especial en Londres, No hai con micro. que vaya a Vigo a investigar. Exacto. Correspondente en Vigo. Outro Vigo. Como un profesor de filoloxía que iba de estancia a Cambre, non? Sí, era Cambridge. É verdade. Non damos nombres, non damos. No se pode decir. Pois moi ben, con isto chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos desta viaxe. Guillermo, ocorreuseme un chiste. Espera. No, nada, o chiste é que seguramente o equipo local do pueblo de Vigo en Londres agora pode xogar contra o Depor. Chámase o Celtic. Na terceira división internacional, sabes? Bueno, nada, ese foi o chiste. Cheguei aos límites dos meus coñecementos do fútbol, así que podes ir rematando se queres. Pois nada, agora sí chegamos ao fin dun novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos desta viaxe de palabras máis conscientes das nosas limitacións, eu creo, e polo menos pasamos un bo anaco disfrutando do saboroso amorodo sen pensar moito no tigre nin nos ratos que nos intentan tombar. Quero dar as grazas ás nosas convidadas de hoxe, Violeta, Filip e máis Rubén, especialmente a Rubén hoxe que se estrea tamén no mundo cheirer por todo alto. Ou por todo baixo. Polo fondo do mar. Claro. E nada, se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos. Subimos este programa a iVoox, a Spotify, Apple Podcast, YouTube ou calquer outro sitio. Ou tamén podedes seguir o que facemos un pouco na revista digital de A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte Tigre. Quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei